En primer lugar, acabamos de autorizar un investimento de preto de 2 millóns de euros para seguir financiando as axudas para mulleres que sofren violencia de xénero. Destinamos un 5% máis que o exercicio pasado para que as mulleres que se atopan unha situación de dependencia económica do agresor. Obxectivo, garantizarlles unhas condicións suficientes de independencia económica e que lles permita dar o primeiro paso para consolidar a ruptura da situación na que se atopaban.